O galego, como as outras linguas neolatinas, é pouco amigo de nomes compostos. E non porque o procedemento de xuntar dúas palabras para facer unha nova lle sexa descoñecido. O modelo de Aninovo ou Rabilonga podería aplicarse a moitos outros casos. Ademais, as posibilidades de facer palabras compostas non se esgotan nese modelo, pois hainos moi variados, como os que atopamos en Pousafoles, Alzapreme, Lobisome, Cabodano, Díxome Díxome, Pousa Maxeito. Pero a nosa lingua, de serlle necesario, aínda para referirse a conceptos únicos, está cómoda con expresións de dúas, tres ou máis palabras. O gallo chámase en moitos lugares pegamarza. A libélula é un cabaliño do demo. E algúns fungos son pan de sapo. Buscando Papá Noel a árbore de Nadal cando. Os límites entre as palabras compostas, gráficamente soldadas, e as expresións con palabras soltas son borrosos e ás veces presentan problemas de escritura. Por que o día de Aninovo se escribe xunto e día de Ano Vello separado? Pois por sutilezas que dependen da gramática. De feito, podemos dicir Aninovo e non Anivello. O plural aninovos é normal, pero anovellos é cando menos chocante. Por outra parte, Aninovo semánticamente tivo familia, pois é tamén o nome dun canto. Ano Vello non a tivo. E ademais, aínda que é unha convención, o Aninovo adoita felicitarse. O Ano Vello, non. Ben falado. Cal é o animal polo que devecen os gatos? Os ratos. Cal é o animal que ten o seu corpo recuberto de lá? Ovella. Mas como sabes? Os que nos seguen dende o principio lembrarán que un día comentamos aquí o refrán "Pascua marzal, fame ou mortandá". Como no ano 2008 a Pascua caiu en marzo, eu desexaba daquela que este ano o refraneiro se trabucase. E hoxe, que día de balances, vostedes me dirán se o refraneiro se trabucou ou non. Eu desexo que sí. A verdade é que nós esforzámonos en que as cousas vaian sempre dereitiñas, pero tamén hai unha tendencia natural ao caos e a que todo se desordene e desconxunte. Isto, a mitoloxía galega personifica nas bruxas, e hai dous remedios: esconxuralas na noite de San Xoán saltando por riba do lume ou esconxuralas na noite de fin de ano invocando a San Silvestre. San Silvestre, meigas fora, ou San Silvestre, tollas meigas. Xa saben como rematar o ano e que entren no novo con bo pé e pra boa fada. Abur!